A Asociación de Empresarios de Chantada terá continuidade. Así nos lo confirmou hoxe o seu actual presidente. Ainda non é oficial, pero xa se están mantendo reunións coa que será a nova directiva da asociación e pronto se dará a coñecer. Eh, podemos adiantar xa porque hai, hai unha xente que de feito xa estamos tendo reunións con eles para pa empezarlos a poñer o tanto ou explicarles un pouco en que en que estado se van a encontrar a asociación e, e que é o que van ter que facer de feito algunos, algunas desas persoas que están interesados en continuar xa Xa, xa se van a involucrar un pouco no tema da feira de oportunidades para que para ir collendo rodaxe e eh, saber para outras pa outros anos como teñen que como teñen que facer para organizalo, non? Pero si sí, si sí que vai, si sí que finalmente vai haber continuidade, eh anunciarase oficialmente no seu momento, unha vez que este todo que o grupo este perfectamente definido, enviarase ya todos os asociados eh, comunicación por escrito para para convocalos a unha asamblea extraordinaria para para presentarlles a estas persoas e, e que e que podan botar, lógicamente ten que haber unha votación eh de se si, de si aceptan a estas persoas ou non. Supoño que supoño que a resposta será positiva porque bueno, basta que alguén queira continuar coa labor para que para que todo o mundo este de acordo, non? O actual presidente Amos moi contento polo feito de que a asociación non quedará a deriva, así como satisfeito da súa labor e de toda a directiva. Eu encantado de marchar e, e home, tamén estaría encantado de quedar, pero bueno, eh, levo... a min quedame un bon recordo desta, desta etapa, e, pero bueno, como xa dixen é, é eso é, foi a nosa etapa é, cumplimos o que o que, nos, o que nos propuxemos incluso en algún caso fomos máis alá e, pero bueno, agora consideramos que, que ten que entrar xente nova con ideas novas e enfoques novos aunque sea das mismas ideas para, que, para refrescar de alguna maneira o colectivo O derradeiro traballo da actual directiva xa está en marcha, será a Feira de Oportunidades, un evento xa consolidado que se celebra en paralelo co Feira do Viño de Chantada. E finalmente decidimos organizar outra vez a Feira de Oportunidades, había había moitos asociados que nos que nos demandaban que isto que isto seguira funcionando porque é algo que que se lle saca moito partido a xente que, que expón habitualmente pois queda contenta do resultado entón, bueno, eh, como, como na última convocatoria de, para, para constituir directiva nova non houve nenhuma candidatura e, e nos dixemos que non continuábamos alguén alguén tiña que, que levar isto a cabo, aunque nun principio dixemos que deberían de ser os propios expositores os que o fixeran. Estaba todo, estaba a fecha estaba demasiado encima para que eles se puxeran o tanto de como funcionaba todo, e bueno, decidimos finalmente finalmente facelo nós, leválo nós a cabo, pois pues, por lo menos este ano que teña que teñen esa posibilidad. Unha feira que ninguén quere perder e xa ten os mesmos escritos co ano pasado. No tocante feira de oportunidades hai máis ou menos a mesma cantidad de expositores, repiten moitos, moitos dos que estuveron expoñendo todos os anos anteriores e, e algún novo que se sumou. Onde baixa o número de inscritos será no apartado de produtos da comarca e artesanía, pero o prazo para inscribirse aínda está aberto. De momento podes escribir alguén hasta que hasta que concretemos o, o tema da ah. coa persona que vai montar a carpa, hasta que lle digamos finalmente que tamaño de carpa necesitamos para, para montar o evento, pois pues, ainda se podría ainda se podría anotar alguén. Non queda moito tempo xa para facelo porque lógicamente temos temos que ter un pouco de tempo de, para organizar todo e deixalo pechado de algunha maneira, non? A Feira de Oportunidades celebrarase os días 9 e 10 de marzo e será na Rúa Xoan 23.